Como digo, neste período 2009-2013, os proxectos financiados foron 164 e o número de concellos beneficiarios 90. As subvencións concedidas e pagadas neste período 2009-2013 ascendeu a 12.624.283 euros. Como dixen anteriormente, estes datos reflicten que a Xunta de Galicia está dando cobertura a necesidades reales dos concellos galegos. Unha destas necesidades é precisamente a renovación e mellora dos infraestructuras e dos equipamentos dos polígonos industriais para que deste xeito en Galicia teñamos un chan industrial que funcione como un verdadeiro imán para o asentamento empresarial.